En Galicia hay 3.500 personas en tratamiento renal sustitutivo, de las cuales 30 son menores de edad. Las personas que padecen de insuficiencia renal crónica no eliminan los desechos ni líquidos, ni mantienen el equilibrio químico del cuerpo, ni producen hormonas. Además, esta enfermedad se puede manifestar sin razón aparente por herencia congénita o a raíz de otras patologías como la diabetes. La Asociación Alcer presentó hoy en Ourense la primera guía para familias de menores con este padecimiento. Pretende poñer, bueno, pois, de unha maneira sinxela, facilitar que aquelas familias que teñen que convivir con unha enfermidade, como é a enfermidade renal crónica nos seus pequenos, poidan dispoñer de ferramentas que lles sirvan para mellorar o seu día a día e para convivir mellor coa enfermidade. Los menores tienen que desplazarse a Barcelona, Madrid o Bilbao para recibir tratamiento. Esta guía funciona como toma de contacto con la enfermedad. En Ourense hay 5 niños tratados y algunos más a los que se les hace un seguimiento. Pretendemos con esa guía pois chegar un pouco aos pais e aos nenos e explicar, non, pero ser unha primeira entrada a ese cambio de vida que vai ser pois vivir cunha enfermedade crónica. A guía, entonces, sí, ten contidos fáciles de entender, un pouco, bueno, non sei, son des médicos, eu non son, pero, bueno, intentamos explicar en un conto, visitas a médicos. O que pretendemos, sí, si ben, infelizmente, agora sí entramos pois en tratamento de diálise, hoxe en día os nenos ten que se desplazar a Bilbao, Barcelona ou Madrid. El impacto de la enfermedad renal desde el punto de vista social es muy alto porque cambia la vida de la persona por completo. Los niños con una enfermedad crónica tienen aún más dificultades añadidas, por lo que hay que concienciar al entorno.